Fumas? Sí, pero pouco. 4 ou 5 cigarros al día. Eu non, Non, eu agora non fumo. Fumei. pero xa fai moitísimos anos. Viña fumando 2 paquetes e medio ao día. 2 cajetillas. Non é moito. Quero deixalo, a ver se este año consigo. Sigo intentando deixar de todo. Estoy reduciendo, ahora estoy a 3 y empezaré a 2. Con pastillas, con fuerza de voluntad, con intento de todo tipo. Tuve un catarro bastante grande, entonces como non podía fumar, digo, pois é a boa ocasión para facelo. Foi un cambio de vida total. De respiración, de forza. Física, mentalmente, no sabor, sobre todo. A unha edad hai que deixalo. Necesito fumarme un cigarro, es que ya nadie tiene tabaco. Claro, para entendelo ben, Héctor, por que se está facendo este cribado? Pois este cribado, xa falamos algunha vez del, cando estaba todavía en fase piloto, na zona da Coruña, probaron un pouco para ver se realmente este cribado era eficaz ou non, e alí detectaron 3 casos. Deberon 3 casos de cáncer de pulmón que detectaron nunha fase moi temprana, e agora, claro, como funciona ben, van a estender a toda Galicia. Entón, é un tipo de tumor, ademais, moi agresivo, moi frecuente, máis de 2000 casos cada ano detectanse en Galicia, especialmente en homes, e por iso vaise facer este cribado tanto para homes como para mulleres, para detectalo canto antes, mellor. E cando van a empezar estas probas, Héctor? Pois nas próximas semanas os moitos galegos van recibir no seu teléfono móvil un SMS que os vai nos convocar, vai nos citar para facer ese cribado de cancro de pulmón. Non é nada para timalos, nin para roubarlles nada, nin demais, senón que é un SMS que chega do Sergas para que participen, para animalos a participar neste cribado. Si que lles van facer unha pequena enquisa para ver realmente, porque claro, non temos no Sergas un listado de fumadores, non sabemos exactamente que galegos Claro, a que fuman. perfil vai dirixido ese cribado? Claro, vai dirixido, sobre todo, temos preparado por aí un grafismo para que se vexe exactamente os candidatos que van recibir ese SMS. Moitos deles son homes e mulleres entre 55 e 74 anos. Este é o perfil que estamos buscando, entre 55 e 74 anos. Logo, persoas que fuman, que a día de hoxe están fumando, ou ben que deixaron de fumar nos últimos 10 anos. Porque non solamente nos interesan os que fuman hoxe en día, senón todas esas persoas que xa deixaron de fumar hai uns anos, pero que teñen risco de cancro de pulmón. Pero non só eles tamén, senón tamén persoas que están expostas a uns 20 caxetillas de tabaco ao ano. É dicir, non só fumadores, senón tamén, por exemplo, persoas que viven cun fumador, que ese fumador está fumando máis de 20 caxetillas ao ano e tamén esa persoa está recibindo ese fume como se fora fumadora. Alguén na casa pode preguntarse, se me chaman para ir a facer ese cribado, que me van facer? Pois o que lle van facer é un TAC, pero un TAC de baixa dose, é dicir, un TAC que emite pouca radiación, un TAC de baixa dose, non doe, non hai ningún problema, non hai que facer unha preparación especial previa, senón que van citar tal día, tal hora, en tal hospital, no hospital da súa zona, para que vai ali a facer esta proba de imaxe, e gracias a eso imos saber se ten algún tipo de cancro de pulmón en fase inicial para tratalo canto antes. Eu, Héctor, non sei se somos conscientes, sei que temos unha imaxe que creo que é moi elocuente, non? Desto que estamos a falar, pois do dañino, non? Do terrible que é o tabaco, non? Para a nosa saúde, para os nosos pulmóns, non? Aí estamos vendo, Héctor, de xeito moi gráfico como se desenera ata que punto o pulmón dunha persoa fumadora. Claro, aquí nesta imaxe temos 2 pulmóns, o sea, 2 pares de pulmóns. Un, os que estamos vendo agora así máis rosadiños, que son os pulmóns dunha persoa que non fuma, unha persoa sana, e vemos ademais como cando lle meten o aire hinchan de todo, vemos que hinchan e deshinchan perfectamente. Sin embargo, estes outros que vemos de cor negro, están negros por mor do tabaco, por mor de fumar continuamente, vemos que acaban ennegrecidos, eses pulmóns acaban ennegrecidos, e ademais, cando lle metemos o aire, vemos ademais que realmente hinchan moi pouco e reteñen moi pouco tempo aire. Vemos que enseguida, fíxate no vídeo, enseguida collen aire e perden, porque perde capacidade pulmonar a parte de hinchar moito menos. Así que por eso é importante evitar ese consumo de tabaco, porque vemos ademais as consecuencias aí claramente, que ademais de estar ennegrecidos, entra moita menos cantidade de Claro, aire. porque que relación, Héctor, hai entre o cancro de pulmón e o tabaquismo? Pois nese caso, o cancro de pulmón... Que é o cancro de pulmón? Pois o cancro de pulmón son células tumorais que por culpa moitas veces de tóxicos como pode ser o tabaquismo ou o garradón vanse acumulando e van provocando esas alteracións xenéticas que acaban provocando a aparición desas células tumorais no noso pulmón. Células tumorais que van estendendo, van expandíndose, van provocando esa enfermidade que todos coñecemos que é o cancro de pulmón, que incluso pode diseminarse ao resto de órganos. Así que é moi importante a prevención para evitar ese cancro.
como dá cara o cancro de pulmón? É dicir, que síntomas dá? Pois mira, hai varios síntomas. O primeiro deles é a tose persistente, unha tose continua, persistente, estámoslo vendo aí. Ademais, ás veces, esa tose vai acompañada de sangue. Certa, podemos tanto toser, tanto tusir, ás veces pode aparecer algo de sangue, pero hai máis síntomas que vemos aí tamén. Esa disfonía, que esa disfonía, cambios na voz. De repente, non é un día que estamos afónicos, que eso nos pode pasar a todos, senón que vemos que ademais vai cambiando, senón que, pois fai un ano non falabas así, ten un ton máis grave, máis agudo, vai cambiando ese ton de voz. Tamén dor ao tragar, porque esa masa pulmonar vai medrando e vai nos provocando esa dor ao tragar, tamén dor de costas, vai medrando unha masa no pulmón que nos vai comprimindo e vai apretando aí, digamos, eses nervios intercostais e acaba provocando esa dor, ou incluso dor de lombo, dor de ombreiro, son un pouco, pero cando chegamos aquí xa imos un pouco tarde, porque o cancro xa está dando a cara, por eso é tan importante a prevención e, sobre todo, ese cribado, e se nos citan, de verdad, ir facer a proba, non ter ese medo moitas veces de, é que se vou e me dá mal. É que está tan extendido, Héctor, claro, iso. Ese medo de, non vou facer a proba, non vai Non a ser quero que saber, me dea non quero mal, saber. non quero saber. Se o tes, canto antes se saiba, moito mellor, porque podemos tratar, e vámoslo tratar con éxito, En nesa Galicia fase hai moita temprana. incidencia de cancro de pulmón? Moitísima. É un tipo de cancro moi común, xa te digo que cada ano máis de 2000 casos de cancro de pulmón, entón por eso é tan importante esa prevención e sobre todo collelo a tempo. De verdad, se vos citan, acudide a facer a cita deste cribado de moitos outros que temos en Galicia, como son o cancro tamén de próstata, o cancro colorectal. De verdad, son probas que non custa nada facer e sempre hai ese medo de, ese me dá mal, se che dá mal, canto antes o saibas. Acollelo a tempo. E rapidamente, ademais de desbotar o tabaco, como nos dicías, cousas que podemos facer de prevención, Héctor? Pois mira, o tabaco, fundamental. Imos deixar ese tabaco para realmente poder previr. Pero logo hai outras cousas tamén que poden provocar cancro de pulmón e que poden, ademais, estropearnos o pulmón, como son os tóxicos ambientais. Moitas veces non somos conscientes, preocupámonos moito da calidade da auga que bebemos, que sexa unha auga moi boa, alimentos moi bons, moi tal, pero logo non nos preocupamos tanto da calidade do aire que respiramos. Entón é importante tamén ter precaución con esa calidade do aire, por eso sempre hai que facer medicións, hai que evitar estar en ambientes tamén que teñan moito fume. Este é un medidor? Este é un medidor de gases, este outro que teño por aquí é un medidor de gas radón, que tamén o gas radón ti pensa que é a primeira causa de cancro de pulmón en non fumadores. Con os fumadores a primeira causa de cancro de pulmón é o tabaco, pero nos non fumadores a primeira causa é o gas radón. Por eso é tan importante facer esas medicións nos centros de traballo, nas casas, porque ás veces ese gas radón non ule, non o vemos, realmente non notamos que está aí, pero ven do chan, ven do suelo e vaise filtrando e vai entrando nas casas. E pode ser perigoso. Pois anotamos ese consello, creo que temos algunha preguntiña de WhatsApp para ti, imos a vela, saber que nos consultades para Héctor sobre este asunto tan importante. A ver, deixei de fumar hai 5 anos, pero síntome moi canso, perdo peso. Debería facer unha radiografía? Pois non me gusta nada esta consulta de WhatsApp, de verdad que non, porque o feito de deixar de fumar fai 5 anos, si é certo que, como vemos, hasta 10 anos estamos realmente dentro do risco que se chama de desenrolar cancro de pulmón e por eso se lles vai citar aos que deixaron de fumar nos primeiros 10 anos. Pero ese sentirse cansos, sobre todo esa perda de peso inexplicada, ou seja, porque ti podes perder peso porque estás facendo dieta, exercicio, te estás coidando, pero perder peso sen máis, sen cambiar ningún dos teus hábitos, ás veces é síntoma dun cancro. Pode ser de pulmón ou pode ser de outra cousa. Entón, neste caso, esa perda de peso, falábamos antes da tose, esa tose con sangue, ese cansancio, pero esa perda de peso sí que nos debe alertar para ir pedir cita e ir mirarnos, facer unha radiografía ou facer as probas que se consideren. Pois anoten aí ese conselliño, máis WhatsApps. Se non me chega o SMS e quero facer o cribado, que podo facer? Claro, isto vaise mandar a 50.000 galegos. Vaise coller a 50.000 galegos entre 55 e 74 anos e lles vai mandar este mes. Como che decía antes, non hai unha listaxe que nos teñamos de toda a listaxe dos galegos que fuman, non? Imos yo mandar, non o sabemos. Entón vai ser un pouco aleatorio. Vendo a ver quen pode fumar e quen non. Pero realmente, se alguén quere facer o cribado, pode ir ao centro de saúde, comentalo, porque sí que igual o poden incluir aí nesa listaxe para que lle fagan, como digo, esta proba que non doe, non custa nada facela, a radiose de radiación é mínima e nos pode aclarar moitas cousas. Nos pode tranquilizar. Último WhatsApp sobre este asunto. A ver, nunca fumei na miña vida, xa non vou a ter cancro de pulmón?
Claro, se nunca fumamos, as posibilidades de ter cancro de pulmón redúcense moitísimo, porque digamos que a primeira causa é o consumo de tabaco, pero tamén están o que falábamos antes, outros gases. O gas radón tamén é a primeira causa de cancro de pulmón entre os non fumadores. Entón, non podemos garantizar que non vai a ter cancro de pulmón nunca, porque ás veces estamos expostos a outra serie de gases, como sería este gas en concreto, así que ten moitas menos papeletas para ese sorteo do cancro de pulmón, pero algunha pode ter. Pois interesantísimo, Héctor, todas estas aclaracións sobre este asunto, se saben vostedes moi atentos a eses SMS.